Moi boas. O vindeiro sábado 18 de outubro lanzaremos dende Nós Diario un proxecto bastante ambicioso no que intentamos abordar os mosteiros medievais máis senlleiros do Reino de Galicia. É unha escolla de 18 mosteiros, non están todos os que deberían, evidentemente, e cinguímonos exclusivamente a aqueles que consideramos importantes ou para nós importantes dentro do ámbito da época de San Martiño de Dumio, San Froitoso de Montelios, vinculados co orden de San Bieito, de Cluny ou incluso o propio Cister. Falaremos de mosteiros embutidos na propia roca, mosteiros familiares, ou seja, pertencentes a un grupo nobre local, mosteiros dúplices, onde convivían homes e mulleres xuntas, falaremos de mosteiros masculinos, de mosteiros femininos, costeiros, de interior, a pé dos vales, iso vai directamente en 18 fascículos. O primeiro fascículo será un fascículo orientado cara cales son as nosas pretensións, haberá un apartado sobre un glosario de termos arquitectónicos e termos relacionados co monacato pleno e alto medieval, sobre todo, e no último dos fascículos entramos directamente coas conclusións, bibliografía recomendada, bibliografía consultada e citada nos propios fascículos e documentación tanto existente en arquivos nacionais como en arquivos españois.